Os Rúas Vivas traerá a Noia música, obradoiros, cine, masia, festas e visitas guiadas durante os meses de xullo e agosto. O alcalde salientou a ampla variedade de actividades previstas para ofrecer alternativas e tecer este festival para todas as idades. Música, obradoiros de diverso tipo, cine ao aire libre, masia, festas e visitas guiadas centran gran parte da amplia programación dos Rúas Vivas. A presentación das distintas propostas desenvolveuse esta mañá e estivo presidida polo alcalde de Noia, Santiago Freire Abeijón. Neste acto, estivo acompañado pola concelleira de eventos Ángela Neri, pola presidenta da Asociación de Comerciantes de Noia Histórica, Yanira Somoza, e polo artista José Luis Beiras Manteiga, creador un ano máis da imaxe do programa. O rexedor noiés agradeceu o traballo realizado polas distintas concellerías e colaboradores que fixaron un gran cartel nun tempo récord, xa que estamos nun ano electoral e houve que traballar con pouco tempo, pero estou seguro de que xa dado grado dos veciños e dos que nos visitan. Freire destacou que se trata dun conxunto amplo de actividades orientadas tanto a un público infantil como adulto, pois se intenta cubrir todos os ámbitos de idade e gustos. Dende concertos de bandas de música a novidades como a Festa da Escuma, pasando por actividades consagradas como os festivais de arpa e de jazz, as festas de Noia ou concertos como os de Chiña ou Carlos Núñez. Pola súa banda, Ángela Neri explicou que quedan 8 ou 10 actividades máis que non están no programa e que se irán anunciando ao longo das vindeiras semanas. Deste xeito, case que teremos actividades todos os días, sinalou. Yanira Somoza destacou que este programa serve para dinamizar o comercio e hostelería grazas á presenza de xente nas rúas durante esta época estival. Se algo salienta o cartel anunciador das Rúas Vivas deste ano, é o gran protagonismo que terá a música durante estes 2 meses. Así, mañá ás 9 da noite, Alameda contará cun concerto de DJ Moncho Núcleos, quen foi quen de superar as barreiras da súa xordeira e seguir practicando a súa verdadeira paixón, a música. Trátase, pois, dunha actividade a favor da integración, visibilidade e da posta en valor da diversidade e talento e o afán de superación. Os días 15 e 16 de agosto desenvolverase o 10º Festival Internacional Noia Jazz, unha velada musical que se combinará co programa específico de actividades das festas patronais de San Bartolomeu do 23 ao 26 de agosto.